Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate e hoxe queremos tratar un tema que está na rúa e que vese moitas veces, algún vai polo centro da cidade sobre todo, observa diferentes protestas de colectivos, de pensionistas xubilados protestando polas pensións, polo seu futuro e tamén polo presente, porque moitos deles, ademais, foron os que máis sufriron polo tema da pandemia, como pudimos observar nas residencias onde houve unha alta tasa de mortalidade. E destes temas de pensión, das residencias, é o que queremos tratar a continuación. E hoxe, ademais, estou máis contento que de costume, porque por fin retomamos invitados no estudio aquí conmigo, que agradecese moito. Un deles ten que estar telemáticamente, pero bueno, pouco a pouco estamos vivindo nesta nova normalidade na que entra Galicia, afortunadamente, e alegrámonos de todo. Antes, para pôr un pouco en contexto do que imos comentar, hai que recordar que o pasado mes de xullo, Comisiones Obreras, UGT, COE e CEPIME suscribiron un acordo en materia de pensións que supón a derogación da reforma de 2013, de maneira que se inclúe unha nova fórmula de revalorización das pensións ligada ao IPC medio rexistrado e que además se deroga tamén o factor de sostenibilidade, que é un tema que seguramente tamén tocaremos. É especialmente importante o tema das pensións por este dato que máis de 67.000 pensionistas galegos, o 10% do total, cobran 477 euros de pensión, según os datos publicados polo Instituto Galego de Estatística. Unha cifra moi baixa, que queremos comentar todo isto como introducción, pero saudamos xa aos nosos invitados no día de hoxe. En primeiro lugar, a un economista e membro da plataforma Modepen, que é o Movemento Galego en Defensa das Pensións e dos Servizos Públicos. Javier Pérez, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, Marce. E tamén está aquí con nós presente a responsable de comunicación do colectivo de pensionistas da CIGA, Elvira Iglesias, que tal? Moi boa tarde. Hola, boas tardes. E tamén nos acompaña, está hoxe na capital de España, pero agradecemoslle moito que tamén este presente hoxe no debate, un membro da Federación de Pensionistas e Xubilados de Comisións Obreiras en Vigo, Tito Ucha, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Unha vez que estamos todos saudados, pois tratar ese tema da reforma das pensións e proxecto de lei, porque esta é a primeira fase que se aprobou. Ahora quedan diferentes puntos pendentes que tocaremos a continuación, pero os quero preguntar, polo menos polo que está xa aprobado en Consejo de Ministros, que vos parece, se credes que mellora ou todavía queda moito que remar respecto a esa reforma de 2013 con Mariano Rajoy, agora temos a nova de 2021. Polo que sabemos de momento, que vos parece? Venga, comenzamos contigo, Xavier. Ben, eu penso que o primeiro que hai que dicir é que o movemento en defensa das pensións públicas, que arrincou con moita forza en xaneiro de 2018, conseguiu victorias importantísimas. Eu diría que a primeira é romper coa congelación das pensións, co famoso 0,25 e co índice de revalorización das pensións. Debemos ter en conta que na Galiza case hai 800.000 galegas e galegos que perciben unha pensión e no conxunto do Estado 9 millóns. E tiñan unha perspectiva de que as súas pensións ian quedar congeladas. A mobilización social conseguiu romper esa congelación. Eu chamo ás veces un convenio colectivo que protexe, xa digo, a case 800.000 galegas e galegos e 9 millóns de pensionistas. E mesmo houbo, eu penso que outra vitória importante en xuño, que é que se aceptase que 22.000 millóns de euros, do que se chaman gastos impropios, vayan ser financiados con carrego os orzamentos xerais do Estado. Nese sentido, hai que recoñecer que a mobilización social consegue efectos beneficiosos. Agora, hai límites moi importantes. Eu sinalaría o primeiro que se mantén a reforma das pensións de 2011. Nos consideramos, despois argumentareino, que é necesario volver á idade de xubilación aos 65 anos. E, aínda que se anula temporalmente o factor de sostenibilidade, queda pendente a definición do mecanismo de solidaridade interxeracional, sí, que moito nos tememos que vai ser pois o mesmo contido cun nome distinto. E hai outra cuestión que nos preocupa moitísimo, que é a recomendación 16 do Pacto de Toledo, que nos consideramos que significa o inicio da privatización das pensións. Sí. Como introducción penso que é suficiente. Sí, está ben. Elvira, non sei, coincides con Xavier, opiñas diferente? Vamos a ver, sí, en algunhas cousas sí coincido, pero eu creo que é certo que as mobilizacións se conseguiron cousas, pero non son suficientes.
perdón, non cabe dúda de que seguimos, sobre todo Galiza, perdón. Nada, non pasa nada, non pasa nada. Sobre todo Galiza seguimos no fondo de todo, seguimos somos dos últimos. Hoxe, tristemente, se lee nos medios en algún medio de comunicación, que leín eu antes de vir, a cantidad de pensionistas que están vivindo na pobreza. Non se pode permitir que en Galiza existan pensións de 400 euros, de 500 euros e de 600 euros. E eu, dende a CIGA, loitamos para que eso se traspase a Galiza, que Galiza xestione as súas propias pensións, pero con seriedade e con fondos suficientes. Non podemos permitir pobreza nos pensionistas. Os pensionistas, pouco ou moito, traballaron algúns 40 anos, 50 anos, e están cobrando unha miseria. A mí me parecen moi ben os pactos, pero que señan pactos serios. O pacto que se acaba de facer está dando unha libertad para traballar hasta os 70 anos e primando a xente que queira traballar moito, que queira traballar moitos anos. Donde quedan os xoves? Os xóvenes quedan na rúa, están sin poder traballar e, sin embargo, os vellos nos están dando a oportunidade de seguir traballando. E, sobre todo, primando, dándolle unha prima por traballar máis anos. Ese é o que anuncia este maravilloso ministro. Que se dediquen... Del falaremos logo, sí, do ministro. Que se dediquen a facer política social, que se dediquen a cuidar dos vellos. E, como ben ti decías ao principio, non só nas pensións, tamén nas residencias. É sangrante o que está pasando nas residencias, sangrante. E iso se está permitido. Nos levamos 11 anos na rúa, loitamos polo copago que sigue aí. Hai pensionistas que non poden pagar as medicinas. Eu vos digo que cando vou á farmacia e vexo con algún medicamento non o necesito, o deixo para que alguén que non poida pagalo, o poida coller, e o deixo pagado, porque é sangrante o que está pasando cos pensións. Con todo o mundo, coa sociedade en xeral, pero, por favor, que lle den opción aos novos a traballar e aos vellos que nos xubilen aos 65 anos. Bueno, que os xubilen, que hoxe os pasei. Tito. Bueno, pois sí, eu creo que efectivamente isto temos que pensar de onde vimos e da reforma das pensións feita polo PP con maioría absoluta no ano 2013. O sistema de pensións que construímos conjuntamente os traballadores na súa loita ao longo do tempo, basicamente a partir da chamada democracia, está caracterizado por dous elementos que para min son fundamentales. É un sistema solidario intergeneracional e un sistema solidario interterritorial. Quere decir que hai unha caixa única de pensións a nivel do Estado e quere decir que as pensións que cobramos os pensionistas son pagadas pola xente que está en activo, que está traballando e que genera os ingresos e as cotizacións para que nós podamos cobrar as pensións. Ese aspecto do sistema que temos tratou de ser tirado abaixo na reforma del 2013 no sentido de que un sistema de pensión que estaba pensado para que a xente que se xubilaba tuvera unha pensión mínimamente digna que lle permitira vivir con un mínimo de dignidade na súa vellez, pasara a ser un sistema no cual a pensión cubrira un mínimo de subsistencia, de miseria e de pobreza, de forma que cando a xente se xubile, en vez de cobrar o 80% da base reguladora, máis ou menos, que se está cobrando hoxe en día, pasar a cobrar sobre o 40, 45 ou 50%. E o resto que a xente o resolvera a través de sistemas de pensións privadas mediante a contratación desos servicios. E por outro lado, apareceu tamén unha corrente importante de romper a caixa única de solidaridade de tal forma de que algunhas regións ou nacionalidades en España ou algúns movimientos plantexan efectivamente que o traballo de distribución que fai a caixa única se parta en distintas zonas de tal forma que pois en Cataluña
distribuyan as súas pensións, no País Vasco as súas pensións, isto é desfacer ese aspecto de Caixa Única. Por outro lado, a reforma que fixo o PP supuso a conservación das pensións e cambiar a idea, o sistema que había anteriormente, de que a revisión das pensións se facía de acordo co IPC anualmente. Desde a reforma do PP, conjuntamente, comisións, UGT, con outras organizacións sindicales, que incluso como DEPEN, eu quero recordar que a primeira gran manifestación que se fixo en Vigo, isto polo tema da reforma de tirar abaixo a reforma do PP de 2013, que foi unha manifestación con miles de asistentes, que a maioría pensionistas, foi convocada conjuntamente por comisións, por UGT, por Modepen e pola Merck. Esa unidade de acción despois non foi posible e estamos na situación que estamos actualmente. Eu creo que a posta en marcha e a reforma que se está facendo actualmente a través da revitalización do Pacto de Toledo é o camiño para ir abordando este tema e resolvendo un problema tan importante. Por outro lado, quería decir tamén que o problema das pensións non é única e exclusivamente un problema dos pensionistas, da xente que actualmente estamos cobrando nosas pensións con as aportacións que fai a xente que está en activo. O problema das pensións é un problema do colectivo, do conxunto dos traballadores. A xente que está pagando as nosas pensións, da mesma forma que eu paguei as pensións dos vellos cando eu estaba activo e traballaba, a xente que actualmente está traballando e pagando as nosas pensións van a ser futuros pensionistas e teñen que estar integrados na loita, na distribución e na busca de solucións para os problemas e para a mellora das pensións. Nada máis. Bueno, Xavier, algo que añadir ou que comentaron os teus compañeiros? Sí, en relación coa insuficiencia das pensións na Galiza, efectivamente, así, ti dabas o dato do 10% das pensións máis baixas, pero que en Galiza percíbense aproximadamente 765.000 pensións e máis de 2/3 partes desas pensións son inferiores ao salario mínimo interprofesional. Porque as pensións galegas son as segundas máis baixas do Estado despois das extremeñas. Ese é un dos problemas principais do sistema de pensións. Outro é a fenda de xénero. As pensións das mulleres son moi inferiores ás dos homes. Habitualmente dáse o dato, que é un dato moi relevante, da pensión media feminina e masculina. A masculina na Galiza anda por 1.060 euros e a feminina por 700 euros. É unha diferencia moi importante. Pero eu fixen o cálculo do que reciben en concepto de pensións as mulleres e os homes en Galiza en todo o ano, e a diferenza é de 1.100 millóns de euros, que se suma a diferenza en salarios. Estes son dous problemas, dende logo, que hai que abordar. Pero gustaríame referirme ás algunhas afirmacións de Tito Ucha, e nos pensamos que non só hai que derrogar a reforma das pensións de 2013, senón tamén a de 2011. Eu comecei a miña intervención falando da necesidade de volvermos a xubilación aos 65 anos. En Galiza hai aproximadamente 152.000 persoas paradas, e no conxunto do Estado 3,5 millóns. A taxa de actividade entre as mulleres é aínda e persistentemente 10 puntos inferior á masculina. Hai moitísimos contratos a tempo parcial non desesados. Nesta situación, que sentido ten obrigar as traballadoras e traballadores a prolongar a súa vida laboral alén dos 65 anos? Unha obrigación que, ademais, ten un carácter clasista moi marcado. Por qué? Porque prexudica a aqueles traballadores e traballadoras que ocupan postos de traballo con maiores exixencias físicas e psíquicas. E estou a pensar en auxiliares de clínica, estou a pensar en traballadoras da limpeza, estou a pensar en traballadoras da conserva, estou a pensar en as coidadoras a domicilio, que é un traballo moi exixente física e psíquicamente. Que sentido ten? É unha especie de castigo que estas persoas teñan que adiar a súa idade de xubilación ou
facer fronte a unha enorme penalización. Por lo tanto, nos pensamos que hai que seguir a insistir en volvermos a xubilación aos 65 anos. E poño sobre a mesa outra cuestión. O Pacto de Toledo, na última período de traballo, aproba unha recomendación, a recomendación 16, que o que propón é iniciar a privatización das pensións. Escribá, que eu califico non como ministro de Seguridade Social, senón como home das finanzas na Seguridade Social, nunhas xornadas organizadas, penso que foi por Ibercaja, afirmou que vai promover un fondo de promoción pública e xestión privada, e que quere que as contas de plans de empresa de capitalización pasen en moi breve prazo de 1,6 a 9,5 de traballadores e traballadoras partícipes. En definitiva, quere por todos os poderes do Estado o servicio da constitución de fondos privados de capitalización. E isto sería iniciar as pensións. Gustaríame dar un dato. O avance na privatización da educación é xa bastante importante, xa o 20% do gasto educativo, tanto na Galiza como no Estado español, é privado. O avance na privatización da sanidade é xa bastante importante, o 30% do gasto na Galiza e no Estado español é privado. No entanto, o gasto en pensións privado é aínda moi pequeno. E que quere Escribá? Bueno, e este goberno ten unha responsabilidade, porque Escribá é ministro deste goberno. Quere iniciar a privatización das pensións para que bancos, compañías de seguro e fondos de investimento accedan a un negocio que realmente para eles é moi gorentoso, é un bocado magnífico. Neste sentido, eu con todo respeto a Comisión UGT, que son sindicatos de traballadores e traballadoras cunha historia moi importante, non? Con todo respeto, eu diríalles que teñen que revisar a súa posición sobre esta cuestión, que teñen que denunciar a recomendación 16 do Pacto de Toledo e que teñen que enfrontarse a este inicio da privatización das pensións, porque senón dentro de 20 anos estou seguro de que van lamentar. Como lamentan, non me quero estentar máis porque quizáis a miña intervención moi longa, como quizáis lamentan outras privatizacións as que non se opuseron. Antes de que responda Tito a estas palabras de Xavier, temos aquí unha muller e poñía o exemplo da fenda que hai agora mesmo entre homes e mulleres, e que seguro que Elvira nos pode comentar que é unha realidade que ela mesma percibe, non? Vamos, eso é histórico de que hai unha fenda moi importante, pero hai nas pensións, nos salarios e en todo. Eu, en concreto, non a sufrín porque eu veño do sector público, son unha traballadora da sanidade, traballei 42 anos no Hospital Xeral e entonces nós aí non tiñamos non había ese problema, pero sí que existen nas empresas e existiu sempre e se ve, e é triste que mulleres con fillos, viúdas e pensionistas pois que estén vivindo prácticamente na miseria, porque é certo, non é que estén vivindo pouco, viven na miseria. Non podemos esquecer, como ben decía Xavier, non podemos esquecer que a reforma do 2011 afirmou o goberno socialista e Comisións Obreiras e UGT. Esa é unha firma que existe aí donde que a mí xa me colleu uns meses cando me xubilei, donde se pasou a xubilación aos 67 anos, e 25 anos de cotización, cando eran 15. E facer unha cotización de 25 anos non é o mismo que unha de 15. É unha diferencia tremenda na pensión que vas a cobrar. E iso firmaron elos. Entonces, eu estou de acordo que iso tamén hai que botalo abaixo. Non hai que botar abaixo do 2003. Hai que botar abaixo do 2011. E a reforma laboral que existe, hai que botar abaixo. E hai que darlle traballo a xente nova. Temos que xubilarnos aos 65 anos como mínimo. E darlle traballo a xente nova que está na rúa. Eu estou de acordo, e aí sí que estou de acordo con Ucha, de que a xente nova se ten que mover. A xente nova ten que salir á rúa defendendo as súas pensións, porque nós temos unha pensión, e é triste que estemos nós e eles non estén defendendo as súas pensións, porque dentro dunhos anos non as van a ter.
E como ben se está dicindo nesta mesa, o tema das pensións privadas é que xa fai moito tempo que se están potenciando as pensións privadas, e o curioso é que despois desgravan. O curioso é que despois desgravan, e a túa pensión non desgrava, ao contrario, non la cargan. Entonces, onde está a solidaridade? Onde está o bienestar das familias? E cando foi da pandemia, e a cantidade de xente ademais que quedou no paro, familias vivindo cos 500 euros que o mellor cobraba a avoa ou a avó, eso non pode ser. A pensión mínima ten que ser como salario mínimo interprofesional. Os presupostos das pensións teñen que pasar aos presupostos do Estado, nada de fondos nin de nada. Ser parte dos presupostos do Estado e quedar fixo o que se hai que aumentar, sea o IPC, como mínimo, todos os anos. Os pensionistas temos dereito a vivir e temos dereito a poder levar unha vida digna porque levamos moitos anos traballando. E hoxe hai pensionistas, como ben vos acabo de decir, que non poden pagar nin as medicinas. E iso é triste. Entonces, nós, dende a CIGA, pedimos xestionar, non ser os segundos por abaixo, a nivel do Estado, por abaixo, non por arriba, os segundos por abaixo. Nós non queremos ser eso, nós queremos ser unha Galiza con pensións dignas, con traballos dignos, e non que hoxe teñamos que ler, como ben acabo de decir, que 1.690 pensionistas están vivindo na pobreza. Eso non pode ser. Eso non se pode permitir. Entonces o goberno que poña as pilas, pero non o goberno galego que poña as pilas, porque o que está pasando, moita culpa é do goberno galego, e no tema das residencias e da... Esa é a culpa do goberno galego, non é culpa de... O curioso é que a maior empresaria de residencias onde lle morreu todo o mundo, agora é a vicepresidenta da Confederación de Empresarios. Manda truco. Do círculo, porque se escoita da Confederación, o mellor vos que é, do círculo de empresarios. Bueno, o que sea, é a vicepresidenta e o Manolo Rodríguez é o presidente. É o presidente, sí. Entón, esa señora tiña que estar na súa casa e facendo examen de conciencia de todo o que pasou na súa residencia e ainda sigue pasando. Entonces, por favor, os novos á rúa, que loiten polas súas pensións, e nós que loitemos tamén polo noso bienestar e apoiándose eles. Non se pode permitir que esa pensións, que as mulleres cobren menos que os homes, pero non nas pensións, nos traballos. Como nunha empresa unha muller ten que cobrar menos que un home? Si, o falábamos a semana pasada, xusto o salario mínimo que hai un 10% de diferencia. Eu, por exemplo, no meu sector non o vivín, pero sí a xente que traballaba na limpeza. Curiosamente, había homes que cobraban máis porque en vez de ser limpiadores eran cristaleros. Entón, cobraban máis. Eso é normal. Vamos a deixar falar a Tito, que o pobre aí ten moitas alusións, cousas que responder. Está aquí un pouco indefenso, porque non pode estar aquí cara a cara. Tito, adiante. Sí, o tema é tan amplio, tan complexo, que, bueno, primeiro, eu estou aquí en Madrid, non teño datos concretos para manexar, pero sí de cabeza quero recordar que efectivamente a nivel de Galicia estamos en estos momentos sobre os 760 e tantos mil pensionistas, dos cuales 480.000 son xubilados e 185.000 son viudas e o resto son incapacidades e orfandades. Hai un salto non solamente nas pensións, a nivel xeral hai un salto entre os salarios dos homes e das mulleres, que é un salto que os sindicatos, lógicamente, os partidos de izquierda tamén, están tratando de ir dando pasos para romper ese salto e acabar con esa diferencia. Eu creo que a nivel general, nos principios, estamos de acordo os tres no que estamos a decir. Tamén eu quero indicar que a nivel de Galicia, o nivel de xente pensionista con respecto ao nivel de xente activa é dos máis altos de España. Estamos preto de un 24% da población que vive das pensións. Tamén quero dicir que a Caixa, se facemos o encuadre da Caixa de ingresos o personal activo en Galicia con respecto aos gastos das pensións, creo que recordar máis ou menos
que o gasto que ten Galicia o ano das pensións son sobre 8.500 millóns de pesetas, os ingresos son 4.500 millóns de pesetas, hai 4.000 millóns que veñen da Caixa Central do Estado para equilibrar ese desfase. Nós somos un sindicato de clase, un sindicato internacionalista, un sindicato sociopolítico, que entendemos que o tema da pensión, romper a Caixa Única, sería gravísimo para a situación dos pensionistas desde o punto global do Estado español, dos 900, casi 10, digo, 9 millóns, casi 10 millóns de pensionistas que hai a nivel do Estado. Tamén é verdad que no País Vasco a media das pensións están sobre 1.400 euros, mentres que aquí en Galicia non chegamos a 1.000 euros de media de pensión de xubilación. Eso obedece tamén a unha desigualdade territorial que hai con respecto ás condiciones laborales de convenios de traballo que hai nas distintas partes do territorio español. Tamén é verdad que calquer acordo está marcado pola correlación de forzas, é dicir, que a hora de negociar un convenio, a hora de negociar calquer mellora nas condicións, depende da correlación de forzas e os sindicatos a veces, en determinadas situacións, temos que negociar hacia atrás porque a situación non é o suficientemente favorable como para negociar hacia. Nese sentido, por exemplo, sin barreras, aparecera unha posibilidad concreta e real de revivir a empresa, cousa que creo que vai ser moi difícil que pase, posiblemente habría que negociar unha situación de traballo laboral dos traballadores para permitir o reinicio da actividade da empresa a mellor distinto ou diferente da que teñen actualmente. E, bueno, digo todo isto porque, efectivamente, Comisións e UGT negociou en 2011 no Pacto de Toledo unhas reformas en 2011 en unhas condicións de crisis laboral e económica tremenda, tratando de conseguir a viabilidade do sistema das pensións da mellor forma posible como se negocia calquer tipo de convenio. Bueno, o resultado desa negociación se mirou ao cabo de 2 anos cando o PP ganou por maioría absoluta e fixo co sistema das pensións, tratou de destruílo completamente, darlle entrada fundamentalmente ao capital privado para o sistema das pensións e facer das pensións un sistema mínimo de subsistencia para que a xente poderá vivir. Tito, Comisións Tito, desculpa un momento, es que me digo os compañeros que temos que ir a publicidade e logo continúas co discurso, vale? E volvemos contigo. Unha breve pausa e continuamos neste Vigo Debate.